Hola errantes, benvidos. Gracias por estar aí. Hoxe non saímos de ruta. Hoxe, despois de uns 3 meses aproximadamente, me chegou unha pequena cúpula ou parabrisas para sentirme menos forzado a hora de circular na motocicleta. Vou abrilo para ver se realmente o que eu pedín e o vou colocar nunha das anduriñas. Vou mostrar o que teño aquí e vou intentar colocalo diante vosa. Intro. Bueno, aquí o temos. Temos o pequeno parabrisas, o cortaventos, os tornillos que os sujetan nos buracos, hai uns embellecedores, e logo estas pezas que son as que van colocadas nas barras. Polo que vamos ao lío. Bueno, primeiro o que fago é colocar unhas gomas que hai protectoras nos buracos do deflector ou parabrisas, como lle queirades chamar. Logo coloco os embellecedores directamente pola parte dianteira e despois diso o que fago é colocar os soportes que sujetan o deflector ou parabrisas, que van a ir conectados nas barras da motocicleta, e o que fixen foi porlle uns esponxiña ao redor de onde sujeta na barra para que non lle faga daño, e un poquinho tamén de cinta hilante na propia barra. Caixa xa traía uns pequenos protectores, pero non as mirei moi adecuadas, entón eu puxenlle unha esponxiña. E agora pois dispóñome a colocalo na andriña. Bueno, para colocalo simplemente hai que axustar as partes redondas nas barras, meterlle un tornilliño e apretar, e logo no que no deflector ou parabrisas colocarlle e axustar a posición que tú queres que vaya e apretar o tornillo que vai aí e xa está aquí. As ferramentas que utilicei foron dúas chaves fijas, unha 14 e outra a número 8, dúas chaves de cabeza Allen, a número 3 máis a número 5, e logo un alicate puxen un pouquiño de esponxa na punta para preaxustar os tornillos, dous tornillos que levan nas pezas que sujetan na barra da motocicleta. E xa estaría. Polo que agora o que hai que facer é ir probala. Esta pequena cúpula, parabrisas ou deflector, a verdade é que vai cojonudamente. E como dixo Epicteto, non podes controlar o mundo, pero sí como respondes ante el. E mirar esta maravilla ante os meus ollos na desembocadura do río Miño, a verdade é que agradezco estar aquí, e por iso que a miña resposta é gracias. Saúdos da anduriña e do errante. Ata a próxima.